Un día de pasiños alegres eh, É unha historia de paseos? Ou é unha historia... é unha historia na que Martina, que é a protagonista Pois calza as súas botas vermellas pola mañá E ela di que esas botas vermellas Con ela dá pasiños alegres E son as que lle levan sempre onde quere ir Entón, aquí Raquel Díaz Reguera, que é bueno, unha autora moi coñecida, neste caso é unha traducción ao galego, pero ten moita obra así dirixida a rapaces e mestura un pouco imaginación un, co ca vida co tía de Martina, porque vai ao cole, pero no cole pois pasan algunhas cousas como que hai que comer unha a profe lle di que coma unha maza e que si se si sementa, medra un árbore, claro, pero medra un árbore, según te conta árbore, medra no mesmo día. Claro, claro. Mestura un pouco... Bueno, tamén fantasía con... sí, efectivamente, co... con, con realidade. Con realidade. Fantasía, con realidade. Pero o o percorrido, pois, pues, é eso, dunha xornada de Martina que ata que se vai deitar, mesturando esas dúas cousas, cousas reais da súa vida, de adonde lle levan esas botas vermellas que lle producen eses pasiños alegres. E esa imaginación. Esa imaginación. E ademais tamén hai que resaltar as, as ilustracións que son eh, digamos que moi singulares, diferentes, Ay, porque... eh, bonitas, eh? Bonitas, moi bonitas, parecen incluso un, un cuadro, máis que unha ilustración. Diferentes, a Martina é a profesora... Aquí, de feito, eu vou non comprobar por me de equivocarme, pero eu creo que dela todo, sí, o texto e ilustración, texto e ilustración, Raquel ilustración, Díaz Reguera, pois, as dúas cousas, sí. Pois Raquel Díaz Reguera, Un día de pasiños alegres, nunha xornada desde a mañá a noite con uns con Martina e unas... uns pasiño, botas e unhas vermelhas. botas vermellas, que non sei por que a todos os nenos lle gustan as botas vermellas, pois un bon conto é bonito.